Xa está en marcha o novo plan de mobilidade da Illa da Arousa. Un total de 45 rúas dunha parte do centro urbano pasan a ser zona residencial. O tráfico quedou restringido a residentes, aínda que servizos e visitantes tamén poderán acceder en determinados casos. O Concello insiste en que o paquete de medidas vai servir para evitar o colapso circulatorio que dende hai anos sufría esta zona. Que tal, saúdos? Comerciantes e hostaleiros cargan contra as medidas e pídenlle ao goberno local da illa que recapacite. Vémolo dentro duns minutos, despois dos titulares. Xa está en prisión o sexto e último mozo implicado na pelexa do pasado 3 de xuño na praza de Barcelos, en Pontevedra. Foi detido o sábado en Lleida. As pesquisas apuntan a que se trata do principal autor desta liorta. O Executivo ribeirense segue negociando con Portos para poder emprazar as atraccións das súas festas de verán no lugar que ocuparon sempre, na zona do Malecón. O Concello presentoulle ao ente autonómico unha proposta alternativa na que se garante o uso portuario. Agora a pelota está no tellado de Portos. O Concello de Vilagarcía remite un novo informe á Xunta instando o arranxo urxente das vías da súa titularidade. O documento está elaborado polos técnicos municipais e sinala os desperfectos, fochancas e roturas de estradas como as avenidas de Rosalía de Castro, Cambados, Agustín Romero ou a Estrada Vella de Bamio. Pontevedra recoñece o traballo dos dous policías locais que o pasado mes de febreiro impediron un intento de suicidio dende a Ponte da Barca. Eusebio Domínguez e José Luis Serantes recolleron esta mañá a medalla ao mérito profesional por unha intervención de risco concedida polo Concello. Poio xa ten todo preparado para as festas do seu patrón. Do 22 ao 27 deste mes o Concello celebra as festas de San Xoán, unha cita a que non faltarán na programación propostas para todos os públicos, a música de algunha das mellores orquestras do país e, por suposto, a gran fogueira na Seca. Será o día 23, coincidindo coa noite máis meiga do ano. Bueno, pois dentro duns minutos vemos máis detalles deste San Xoán de Poio e tamén estaremos na Festa do Viño de Barro ou na Mostra de Oficios de Baión. Agora imos comezando as novas do día. Xa está en prisión o sexto e último implicado na pelexa do pasado 3 de xuño na praza de Barcelos, en Pontevedra. Foi detido o sábado en Lleida nun posto fronteirizo cando viaxaba nun vehículo compartido coa intención de pasar a fronteira con Francia. As pesquisas apuntan a que se trata do principal autor desta liorta que rematou con 3 mozos acoitelados con feridas de diferente consideración. Deste xeito, a Policía Nacional dá por resolta a investigación policial á espera do que poida indicar a autoridade xudicial. Tras pasar a disposición do xulgado de garda do partido xudicial no que se produciu a detención, o maxistrado decretou o seu ingreso en prisión. Agora remitirán as dilixencias ao xulgado de instrución número 3 de Pontevedra que investiga estes feitos. E o Concello da Pobra abre unha investigación para dar co autor ou posibles autores das pintadas que hai uns días aparecían nun dos laterais do Pazo da Mercé, un dos edificios máis enlleiros da comarca que no seu día serviu de residencia a persoeiros da talla de Frei Martín Sarmiento ou o propio Valle Inclán. A denuncia partiu dun particular que puxo estes graves feitos en coñecemento das autoridades municipais para que actuaran en consecuencia ao tratarse dun novo acto de vandalismo contra o patrimonio histórico artístico da localidade. Dende o Concello da Pobra condenaron estes feitos e xa anunciaron que intentarán depurar as posibles responsabilidades conforme á lei, tratando de que se impoña a sanción que corresponda. O Executivo de Ribeira segue negociando con Portos para poder emprazar as atraccións das súas festas de verán no lugar que ocuparon sempre, na zona do Malecón. O Concello presentoulle ao ente autonómico unha proposta alternativa na que se garante o uso portuario. Agora a pelota está no tellado de Portos. O tire a frouxa entre Portos e Concello polo emprazamento das atraccións das festas do verán continúa.
Non é un problema novo e todos os anos coa chegada destas datas atopámonos coa mesma disputa. A espera dun acordo a través da sinatura dun convenio de colaboración que satisfaga os intereses de ambas partes, o Concello vende entregarlle unha proposta alternativa a Portos para que autorice poder realizar os festexos no lugar de sempre, garantindo en todo momento os usos portuarios para os traballadores do sector do mar. Mediante a sinatura dun convenio poderíamos levar adiante a celebración das festas de maneira habitual, no emprazamento de sempre, pero tamén cunhas garantías inaprazables e con total confianza para que os mariñeiros de Ribeira poidan ter un acceso directo aos pantaláns onde poidan traballar, pero tamén garantir unha franxa de protección e de seguridade que permitan non só acceder aos vehículos de emerxencias, senón tamén a calquera vehículo que teña unhas tarefas marítimas. Todos os accesos que son aos pantaláns que van tanto da terceira lista como da sétima lista van a estar libres, vigilados tanto pola policía local como polo GAE, para ter que non teñan ese problema para poder entrar nas súas embarcacións, tanto nas ramblas, para poder se pasa algo, unha emergencia ou así, ou tanto nas ramblas que están xunto á lonja, van a estar libres totalmente por se un barco quer atracar ou algo, ou pasar algo no mar, sin ningún problema. Dende o Concello mostraron tamén a súa preocupación polo risco de non poder celebrar as festas nas condicións habituais, o que suporía un prexuízo enorme para a Ribeira. Nós o único que estamos facendo é tratar de poñer solucións que garantan que os feirantes poden montar as súas atraccións e, por tanto, traballar de maneira digna no Concello de Ribeira, tamén garantir uns beneficios económicos e sociais para o comercio, hostelería e veciñanza de Ribeira, e tamén facendo propostas en positivo que permitan desbloquear a situación e que Portos entenda que Ribeira non ten outro espazo alternativo onde colocar as súas atraccións de feira. Entendemos que todo o dano que se lle pode chegar a facer ao tecido comercial e a todos os veciños de Ribeira que están deseando que cheguen as festas de Ribeira e todo o esforzo que pon o Ayuntamiento de Ribeira, non só económico, que ten un impacto económico moi importante por detrás, pois facemos un esforzo en contratación de artistas, orquestas e demais, como ademais nas propias ilusións que teñen desde os máis pequenos das casas aos máis maiores que se van a ver privados por unha decisión que xa digo, parece que ven respaldada por un goberno da Xunta de Galicia que está pensando en castigar a Ribeira, castigar a través dunha residencia de ancianos, castigar a través dunha guardería ou castigar a través das festas, dos médicos ou do que faga falta porque eles non gobernan Ribeira. A pelota está agora no tellado de Portos e o Concello agarda xa pola resposta, reafirmándose na súa vontade de colaboración institucional para que Ribeira poida celebrar as súas festas como sempre. E a eurodeputada de Sumar, Estrella Galán, e a voceira do Grupo no Congreso, Verónica Barbero, mantiveron unha xuntanza de traballo en Noia para analizar a preocupante situación do marisqueo, especialmente na comarca, debido á caída da produción derivada da falta de saneamento e do impacto do cambio climático. Durante a reunión, púxose de manifesto a necesidade urxente de que a Unión Europea coñeza e actúe fronte á crise que afecta a un sector esencial para a economía da zona. Estrella Galán comprometeuse a organizar unha xornada monográfica en Bruxelas sobre o marisqueo tradicional co obxectivo de analizar alternativas e canles de apoio por parte das institucións europeas. Ademais, anunciou que promoverá unha reunión coa exvicepresidenta do Goberno e comisaria de Transición Ecolóxica, Teresa Rivera, para lograr a implicación da Comisión Europea nesta problemática. Pola súa banda, Verónica Barbero anunciou que mediará co Ministerio da Seguridade Social para modificar os criterios actuais dos ceses de actividade no sector marisqueiro e trasladará tamén a necesidade de incluir unha partida específica nos orzamentos do Estado destinada á rexeneración das rías galegas. Chegou o día, xa está en marcha o novo plan de mobilidade da Illa de Arousa. Un total de 45 rúas dunha parte do centro urbano pasan a ser zona residencial. O tráfico quedou restrinxido a residentes, aínda que servizos ou visitantes tamén poderán acceder en determinados casos. O Concello insiste en que o paquete de medidas vai servir para evitar o colapso circulatorio que dende hai anos sufría esta zona do municipio. Comerciantes e hostaleiros pola súa banda cargan contra estas medidas e piden ao goberno local que recapacite.
Despois do período de probas, o novo plan de tráfico do centro urbano da illa xa está en vigor. O sistema de cámara xa funciona a pleno rendemento, limitando o acceso en 45 rúas. Aqueles vehículos que non poidan pasar por aí serán sancionados con 200 euros. Nestas primeiras horas, coas medidas en marcha, son moitos os que teñen dúbidas de como funciona todo. Estánse poñendo en contacto co Concello e a Policía Local para ter as cousas claras. Houve algunha chamada informativa para saber, as zonas por onde se pode circular, mas polas que non, o día de hoxe siguen esas chamadas, sigue o registro de entrada, sigue aberto para todo tipo, para todas as persoas que queiran, que o necesiten entrar na zona residencial, os registros sigue abertos 365 días do ano, 24 horas do día, está o registro de entrada para eso, sede electrónica, e nada, en principio un día tranquilo. No Concello insisten en que esta revolución na mobilidade da illa non ten afán recadatorio, senón que busca poñer couto ao caos circulatorio que se vivía nesta zona do municipio, con rúas moi estreitas e queixas constantes por parte da veciñanza. De verdade que non creamos estes bulos que se están creando ahora mismo neste pueblo, porque parece que somos uns apestados, cando eu no seu momento estuvémoslo facendo positivamente para que melloren, ademais eles mismos, tanto a hostelería como o comercio, melloren a súa economía. Pero non o ven así os negocios que están dentro da zona restringida, seguen preocupados por como pode afectar todo isto á súa economía. Eu síntome bastante preocupada, creo que é de sabiduría popular, porque desde o principio nós solo pedimos que se amolde un pouquiño a norma a todos, para que nos poidan facilitar un pouco as cousas, vémoslo un pouquiño exagerado para empezar así. De repente, a información é moi baixa. No seu caso, máis que a cuestión dos turistas, preocupalle especialmente a resposta dos clientes que veñen de outras vilas recoller no local os seus pedidos. Por exemplo, para recoller as cousas, a comida e todo eso, pois agora no verano non hai problema, pero cando chova, pois eu entendo que a xente cada día é máis cómoda, todos, eu falo por min, non vas a aparcar o coche no quinto do mundo para coller un bocadillo e marchar, sabes? Nesa mesma rúa, un pouco máis adiante, noutro local, din que era moito mellor que peonalizasen todo antes de implantar todo este rosario de medidas. Yo pido peatonalización. De hecho, ya estuvo peatonalizado esta zona durante los fines de semana y funcionaba muy bien. Ahora no la quieren peatonalizar, pero sí que quieren multar. E máis alá de como pode afectar todo isto ao turismo, din estar preocupados por como lles afecta a eles como veciños, porque cada vivenda disponde ata 5 autorizacións temporais ao mes para que unha visita poida meter por aquí o seu coche sen necesidade de xustificación. Din que xera moitas molestias. Aparte de tener un bar, vivo encima del bar. La familia materna mía toda es de Santiago, mi hermano viene a finales de mes de Dublín, le tengo que dar permiso a mi hermano para venir a mi casa. Mi familia cuando quiera venir le tengo que dar permiso. Non entendo. Unha medida que o Concello abre a porta a ir adaptando segundo o resultado que vai dando este novo plan. Polo de agora, dende o Concello, din que estas medidas xa están dando resultado cunha reducción do volume de tráfico nas zonas máis conflitivas. Sobre todo Alto da Torre, que era onde pasaban 1100 coches, ahora están sobre os 500, máis ou menos, que o que quere decir é que son prácticamente residentes. A Villeira tamén baixou moito. E defende o alcalde que se crearon bolsas de estacionamento para que os que veñen de fora deixen o coche e se movan a pé por un núcleo urbano de reducido tamaño, unha cuestión na que tamén son críticos os comerciantes e hostaleiros que insisten en que as prazas de estacionamento non son suficientes. O Concello de Vilagarcía remite un novo informe á Xunta instando o arranxo urxente das vías da súa titularidade. O documento está elaborado polos técnicos municipais e sinala os desperfectos, fochancas e roturas de estradas tan transitadas como as avenidas de Rosalía de Castro, Cambados, Agustín Romero ou a Estrada Bella de Bamio, entradas principais á cidade. A situación, segundo denuncian dende o goberno local, é de especial desleixo, tendo en conta que o Executivo local conta cun plan de máis de medio millón de euros para actuar en vías da súa titularidade. Nunha visita esta mañá á avenida Rosalía de Castro, dende o goberno local, sinalan que levan anos reclamando mediante acordos plenarios e outros mecanismos a actuación por parte da Xunta. Denuncian ademais que esta é a vía onde máis accidentes se produciron o ano pasado. Dende Rabella sinalan tamén a importancia de que a Xunta avance nun proxecto de reforma integral o que contemplaría actuacións tamén nas beirarrúas. Hoxe estamos aquí en Rosalía de Castro, que é unha das principais vías de comunicación de Vilagarcía, das que máis tráfico soporta, das que, segundo a memoria da Policía Local do ano pasado, é o vial que máis sinistros, no que máis sinistros se producen,
e, bueno, como vedes, numerosos fochancas, desperfectos, e, bueno, pedimos que canto antes a Xunta de Galicia, pero non son este vial. Competencia da Xunta de Galicia son tamén a Avenida Agustín Romero e a Avenida de Cornazo, que tamén presenta un importante deterioro, e a Avenida de Vilanova Cambados, que, bueno, xa non pedimos o arronxa das beirarrúas, que é absolutamente preciso e necesario tamén, que son beirarrúas dos anos 80, pero tamén canto antes polo menos o pavimento. O Executivo de Porto do Son informa da recepción dunha achega de 150.000 euros por parte da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude para acometer diversas melloras na Casa da Cultura de Porto do Son. A actuación enmárcase no plan de modernización dos equipamentos culturais da Xunta co obxectivo de ofrecer espazos públicos accesibles, eficientes e acordes ás necesidades actuais da cidadanía. O Executivo sonense ven de recibir unha achega da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude para acometer diversas melloras na Casa da Cultura da localidade. O edificio, que acolle biblioteca, sala de exposicións e auditorio, presenta na actualidade importantes deficiencias estruturais e enerxéticas que dificultan o seu uso normalizado, polo que a intervención prevista busca garantir a súa modernización e funcionalidade. A actuación desenvolverase en dúas fases que se executarán ao longo do presente ano e durante o 2026. Entre os traballos prioritarios figura a sustitución do actual chan radiante eléctrico, que provoca un consumo elevado, por un sistema de climatización máis eficiente. Ademais, actuarase sobre a cuberta, que presenta problemas de impermeabilización e falla de illamento térmico. A intervención contempla tamén a instalación de baños adaptados na planta baixa. E a volta da publicidade falamos dunha festa que está por vir, o San Xoán de Pollo, e tamén veremos o que deu de si a edición deste ano da Festa do Viño de Barro ou a mostra de oficios tradicionais de Baión, no concello de Vilanova. Aquí seguimos nas novas, en Canal Rías Baixas. Pontevedra recoñece o traballo dos dous policías locais que o pasado mes de febreiro impediron un intento de suicidio dende a Ponte da Barca. Eusebio Domínguez e José Luis Serantes recolleron esta mañá a medalla ao mérito profesional por unha intervención de risco concedida polo Concello. Eusebio Domínguez e José Luis Serantes son os dous policías locais que o pasado 27 de febreiro impediron que unha persoa saltara dende a Ponte da Barca en Pontevedra. Hoxe recolleron a medalla ao mérito profesional. Moi gratificante o feito de que se recoñeza o traballo, tanto particularmente como a nivel xefatura e a nivel de todas as policías locais de Galicia. Bueno, moi agradecido que este traballo, que poña en valor o traballo da Policía Local. E nada, é unha honra representar a todos os policías e o resultado do traballo de todos os policías. Foron homenaxeados pola Corporación Pontevedresa nun acto que se celebrou esta mañá no Salón de Plenos da Casa Consistorial. Deste xeito ponse en valor a súa acción rápida que conseguiu salvar unha vida nun momento crítico. Coa humanidade que define o mellor servicio público. Esta medalla ao mérito profesional non só premia unha intervención excepcional, senón que tamén simboliza o que significa ser funcionario público, estar ao servizo dos demais, mesmo cando isto supón asumir riscos ou actuar baixo presión. Os axentes recordaron a intervención que lles valeu esta medalla. Na madrugada do 27 de febreiro, ao redor das 5, a Policía Local recibía dúas chamadas alertando de que viran unha persoa que cruzara a varanda da Ponte da Barca. Ao chegar ao punto, os dous souberon como actuar de xeito coordinado para evitar un final tráxico. Porque nun primeiro momento se me escurriu, esta persoa quedou no aire totalmente durante un espacio de tempo indeterminado, non o sei, supoño que foron milésimas de segundo, pero o tempo xusto para eu poder reaccionar, non sei todavía nin como, e poderlo agarrar pola roupa. Ese foi tamén, nada, un segundo, porque o segundo seguinte xa estaba Eusebio comigo agarrando, axudándome a agarralo e a que non caíra, e estivemos así, non sei, os minutos que foran hasta que chegou xente que, compañeiros de Policía Nacional e Policía Local que chegaron para axudarnos a erguer.
Tamén recordan que tras a intervención recibiron o agradecemento dos pais do mozo que rescataron esa noite. Quixeron agradecernos personalmente o feito, si se acercaron a falar con nós. Eu creo que nos deu o abrazo máis sincero que nos deu ninguén durante os anos que levamos traballando, e nada, si falamos con el, con eles, non con el, non con esta persoa, e bueno, nos informaron un pouco de que o seu estado, que está mellor, está pois bueno, tratando, digamos, o fondo do problema. Antes da homenaxe a estes dous axentes tamén se celebrou a toma de posesión de 7 novos policías locais. E a Deputación de Pontevedra entregou esta mañá os premios E ti que pensas da igualdade. Foi a segunda edición do certame dirixido ao estudantado de educación primaria, secundaria e especial de centros de toda a provincia. O concurso consistiu na elaboración por parte da rapazada dos distintos cursos de traballos individuais ou grupais que reflectiran o que entenden por igualdade. Segundo o curso, o alumnado elaborou debuxos e collage, escribiron contos, crearon bandas deseñadas, produciron videopoesías ou cancións e gravaron podcast. Todos os traballos tiveron a igualdade como tema común e central. E a calidade dos traballos que eu estuve ollando así por arriba é magnífica, e iso demostra moitas cousas, demostra que vos nos tedes que ensinar e nos ensinades moito a nós sobre igualdade, sobre respeto, sobre xustiza, e tamén que o que pensades é o que fai que os que temos responsabilidades pois podamos ir conformando o que é ese futuro tan importante. Por iso que as vosas aportacións son claves para ir e buscar unha sociedade moito máis igualitaria e moito máis xusta. Nova fin de semana de deporte no concello de Ribadumia. O campo da Senra colleu a quinta edición da Copa Ribadumia en categoría infantil. Unha cita na que este ano corouse gañador o Real Club Celta. Fixo despois de impoñerse o Victoria de Guimaraes por 2-0. Os dous tantos de Gabriel Rocha e Germán Alonso fixeron o Real Club Celta gañador da quinta edición da Copa Ribadumia en categoría infantil. Os vigueses enfrontáronse ao Vitoria de Guimaraes nunha cita que volveu traer a Ribadumia o mellor deporte base. Reúne a un gran elenco de equipos de diferentes categorías, non? Hai equipos que moi destacados dentro do panorama deportivo nacional e hai outros equipos de povos máis pequenos que destacaron nas súas competicións, nas súas comunidades autónomas, e viñeron a Ribadumia pois un pouco a disfrutar e a competir con equipos con grandes equipos, non? Entón, para eles, os nenos foi unha gran experiencia. O Celta puxo o broche de ouro un campeonato no que non encaixou ningún gol en 8 partidos. É a segunda vez que os celestes levantan esta Copa Ribadumia tras facelo na edición do 2023. Nós facémolo un pouquiño como unha festa po fútbol base do Club Deportivo Ribadumia, para que os nosos nenos, como decía antes, disfruten de poder xogar contra o Atlético de Madrid, contra o Español, contra o Real Club Celta, contra o Porto, contra equipos grandes realmente. Entonces, facémolo basicamente pensando neles. A cita volveu estar organizada polo Club Deportivo Ribadumia, contando co apoio do Concello, unha nova demostración da aposta que o goberno local fai polo deporte. A verdade é que somos unha potencia, creo que estamos traballando na línea que eu creo que nos axuda precisamente a promocionar pois todas as áreas do Concello de Ribadumia e sobre todo, pois como dicía antes, non? Esa promoción e ese movimento económico que é moi importante non solamente en Ribadumia, senón na comarca do Salés. Ribadumia necesita da comarca do Salés, pero a comarca do Salés necesita moitos eventos como os que se fan aquí neste Concello de Ribadumia. Quen seguiu a final dende a grada foi o presidente da Real Federación Española de Fútbol e veciño de Ribadumia, Rafael Louzán. E aínda en cuestións deportivas, o Concello da Pobra publica unha nova convocatoria de subvencións para financiar as actividades deportivas realizadas no 2024. Unha das principais novidades é a suba destas axudas que chega ata os 31.000 euros, cun incremento do 10% con respecto ao exercicio anterior. Poderán solicitalas os clubes e asociacións deportivas do Concello sen ánimo de lucro, legalmente constituídas, que desenvolvan a súa oferta no municipio e que estean ao corrente coas súas obrigas e non teñan outra subvención que xustificar. As axudas servirán para cubrir gastos derivados da realización de actividades ao longo do ano pasado. As solicitudes poderán presentarse a través da sede electrónica a partir deste martes, día 17.
E agora abrimos capítulo festeiro, Poio xa ten todo preparado para as festas do seu patrón. Do 22 ao 27 deste mes o Concello celebra as festas do San Xoán, unha cita a que non faltarán na programación propostas para todos os públicos, a música das mellores orquestras e, por suposto, a gran fogueira na Seca, que vai ser o día 23, coincidindo coa noite máis meiga do ano. O 24 de xuño é San Xoán e o Concello de Poio celebra o día do seu patrón. Farao cunha programación que se estenderá dende o domingo 22 ao venres 27 con propostas para todos os públicos. Pois o San Xoán, o mes de xuño, é o mes máxico do noso Concello, unha das festas pois a importante que representa pois a todos os veciños e veciñas e a todas as parroquias do noso Concello. Un San Xoán que cada vez é máis Poio, é dicir, desde ata a elaboración do que é a cartaza, é dicir, o que é o cartel de presentación que está elaborado por alumnado do noso Concello, ao que é a propia programación que cada vez pois participan pois máis colectivos, máis agrupacións, máis empresas do noso Concello. O tiro de saída será o día 22. Dende a Casa Consistorial ás 9 da noite darase o pregón que este ano corre a cargo da veciña Pilar Martínez. Tamén se entregarán os premios do concurso de cartéis de San Xoán e os recoñecementos aos deportistas da tempada. Este ano vamos a ter de pregoeira a Pilar Martínez, é dicir, unha veciña do Sartal, unha veciña da parroquia de San Xoán, que era algo do que nos propoñíamos cando chegamos ao goberno, é dicir, nos queríamos que o que era a propia festa, pois, de alguna maneira transmitira o que somos como Concello. Por eso se buscou unha pregoeira daqui, pois unha pregoeira muller, unha pregoeira que estuvo pois relacionada pois co Concello, está no eido da educación e tamén pois sempre colaborando como era a recollida desas ervas, e para nós pois é moi gratificante que aceptase ser a pregoeira. Iso si, o día forte será o 23, a noite máis meiga do ano vívese con forza no Concello. Unha xornada na que, ademais da tradicional recollida de ervas de San Xoán, haberá a gran sardiñada popular na Seca e o prendido da fogueira. É dicir, un San Xoán moi participativo, un San Xoán que represente e que traslade realmente o que é Poio, e por eso na programación pois se pode comprobar eso, desde a actuación de orquestas que son, en este caso do noso Concello, orquestas que están no panorama galego pois con moita importancia, por sorte, orquestas tamén que teñen componentes do noso Concello, que tamén para eso tamén é algo que nos queríamos. Esa noite a música correrá a cargo de Ritmo Joven, pero non será a única orquestra que pase por Poio durante os 5 días de celebración das festas patronais. Tamén actuarán Miramar e Lauca Band, os satélites París de Noia, Capitol e Marbella. E a parroquia boirense de Abanqueiro vai celebrar este sábado un serán tradicional. A actividade vai se desenvolver a partir das 8:30 da tarde nas inmediacións do centro social. Haberá música e baile tradicional e tamén paella para degustar entre todos aqueles que se acheguen ese día. Esta mañá presentábase no Concello a primeira edición do Serán de Abanqueiro, que terá lugar xa este vindeiro sábado a partir das 8:30 da tarde nas inmediacións do centro social da parroquia. A cita, organizada pola Comisión Virxe do Carme de Abanqueiro, incluirá, ademais de música e baile tradicional, unha degustación de paella. Aproveitarase ademais a celebración para homenaxear ao Abanqueiro SD polo seu ascenso a primeira regional. Vamos tamén a homenaxear ao Abanqueiro, ao Club de Fútbol Abanqueiro, que foi, polo ascenso que tuvo este ano, leva 2 anos ascendendo de categoría, e tamén creemos que é unha maneira tamén de lle dar as gracias e intentar mobilizar un pouquiño a xente para que se conciencien e para que digan veñen estes pa aquí, temos que intentar colaborar o máximo posible, é o único que pretendemos facer. O Serán serviralle ademais á Comisión como fórmula de recadar novos ingresos para as festas do Carme da Parroquia, que se celebran todos os anos o primeiro domingo de setembro e que están intentando recuperar. Xuntámonos un grupo de xente da parroquia de Abanqueiro para volver a retomar o que é a festa do Carme. Ten moitísimos anos, levaba uns cuantos anos sin facerse. O ano pasado fixemos o que é a procesión, a misa e a procesión no Mollo do Bodión. Este ano pretendemos retomar como que é a parte da misa e a procesión, algo máis lúdico. Temos pensado facer o que é un xantar popular, ter algo de orquesta, de música. Dende o Concello agradeceron á nova comisión pola súa implicación para retomar unha das festas tradicionais da parroquia de Abanqueiro, animando a veciños e visitantes a acudir este vindeiro sábado ao Serán. A nos, alégranos moitísimo que sigamos medrando culturalmente, que a xente siga facendo e traballando en prol da cultura, e como non pode ser de outra maneira, o Concello de Boiro está aí para intentar axudalos no que pode.
Éxito rotundo da Festa do Viño de Barro que se celebrou esta fin de semana. Segundo os organizadores, a deste ano foi a cita máis multitudinaria dos seus 46 anos de historia. De feito, as 15 adegas participantes prácticamente esgotaron as súas existencias de viño. Destaca tamén a afluencia de xente no xantar popular que reuniu a preto de 500 persoas. Despois de 4 días de festa, deste 2025 pasará a historia como a Festa do Viño de Barro máis multitudinaria ata o momento. A cita, a 46 edición, celebrouse esta fin de semana batendo récords de público asistente. Todo o traballo que se fai durante moito tempo, moitas semanas, ver o resultado que estamos tendo de un tempo moi bo, eso sempre se agradece, que hai moita afluencia de xente. E iso paga a pena todo o traballo que se dedica para realizar unha festa tan potente aquí en Barro. Moitos partimos de familias colleiteiras que se facía o viño para autoconsumo, depois para vender, pero pouco a pouco a xente foi intentando mellorar, facer uns viños de máis calidade, que primar, pois eso, a calidade non só a cantidade, e é o que hoxe nos levou hasta aquí, a ter viños que ahora están na denominación de orixe, en Barro temos 4 adegas. Entón, un pouco eso, como evolucionamos, fomos evolucionando todos co paso do tempo. Tanto foi así que as 15 adegas participantes esgotaron prácticamente as existencias de viño que levaron ata a festa. Tamén destaca a afluencia de xente que se deu no xantar popular, que reuniu a preto de 500 persoas. É un estilo diferente a outras festas do viño, non? Pero que ademais de promocionar o viño, que tamén é necesario e é bo, porque ademais Barro é unha terra de moi bo viño, pois para nós este evento que organizou o Concello ten un carácter moito máis importante en canto a convivencia social, a unhas actividades amenas para todo o mundo e diversas, porque fainos falta tamén ter estes momentos de disfrute, este momento de relación. En canto ao certame de viños da denominación de orixe Rías Baixas, o panel de expertos escolleu os gañadores na súa 18ª edición. O primeiro premio recaeu no Sin Palabras da adega Castro Brei. Completaron o podio a adega Rozas e Moraima da cooperativa Viña Moraima. É un amigo que fai un viño albariño maravilloso na zona de Camanzo, Vila de Cruces, sitio onde non pensas que se fai un viño bon, pero sí, hai xente que o traballa moi ben. Moi ben, tuvo unha floración moi boa debido ao tempo que tuvemos a principios de junio. Floreceu moi ben, está moi bonita a viña, está moi bonita, dá moito gusto ver como están as parras, está moi ben, pinta moi ben, si Dios quere non temos ningún tropiezo, desde aquí hasta a vendimia pinta moi ben. Os catadores destacaron o elevado nivel dos viños participantes deste ano que fixo que o seu labor non fora nada sinxelo. É unha alegría ver que cada ano melloramos en todo. E, claro, o viño que é o protagonista deste certamen, deste evento que estamos aquí facendo hoxe en Barro, si eran 11 viños finalistas, eran 11 excelencias. E 11 excelencias que nos deixan a todos moi contentos. Difícil hora a deliberación para, efectivamente, seleccionar eses 3. Tamén houbo recoñecementos para os viños caseiros. Así, José Manuel Eirín gañou nas categorías de Branco País e Albariño. Cándido Rivas López fixo o propio no Tinto País. Guadalupe González Casal no Caíño e a familia Barcala Burés nas elaboracións especiais. Me dedico a eso porque ao estar jubilado algo hai que facer. Entonces, pues moi orgulloso de que levar os premios, claro. A música, actividades culturais e diferentes propostas de animación infantil completaron unha programación que se pechou coa banda de música xuvenil de Barro. Acompañada polo cantante Antonio Barros, ofreceron un concerto centrado na música galega contemporánea. E a parroquia vilanovesa de Baión volveu viaxar ao pasado esta fin de semana. 25 oficios tradicionais deronse cita na 8ª edición da Mostra de Oficios e Tradicións que organiza a Asociación O Castro. A programación incluiu representacións de actividades como a malla, ir ao toxo ou traballos no lavadoiro. Todo nun ambiente festivo con distintas propostas musicais e procurando tamén a implicación da rapazada e a mocidade para que nunca nos esquezamos de onde vimos. A proposta completouse cunha exposición de ferramentas, xogos populares e unha andaina da Santa Compaña. Con imaxes desta mostra de oficios tradicionais, imos marchando. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais.